Verín, estamos listos para recibir o pregoeiro deste ano, sí ou non? Claro que sí. Vos teño o honor de presentar a un entroideiro de toda a vida, educado na escola do Fanfán. Tamén foi monitor dos rapaces do Junior, do movimento Junior, e facía soñar os rapaces con cabritos asados para matar a fame. Fillo da Loda Cesteira e do Chena, neto de taberneiro. E xerente do Paz máis vaquero de toda a provincia de Ourense, o Revólver. Membro da Brigada 47 e amigo dos seus amigos. Estivo uns meses retirado na mezquita, pero regresou á súa casa na Alameda. Fan de Elvis Presley e de Carlos Goñi. Enganchado na Harley Davidson e nos pingüinos de Tordesillas. Agora conduce unha ambulancia tuneada que anda por aí pintada por o pueblo. Señores, Antonio Fernández Torcuato, o nozo sesteiro, pregoeiro deste ano, ruido arriba. Me cortó el pelo una y otra vez. Vamos a deixar aquí tamén os colegas, Me quiero defender. Bueno, e agora con todos vos, o único, o irrepetible, desde Memphis, con escala na mezquita, Elvis Presley. ¡Ese aplauso! Para continuar en la brecha. Me siento hoy como un halcón llamado a las filas de la insurrección. Señores do coro, estamos listos? Poden proceder ao escenario, por favor. Queremos aplauso para o coro de Cesteiro. Aplauso arriba, Elvis Presley. Aquí está o manager. Ten 12 cordas, isto é máis complicado. Hai máis xente aquí que non tierro de Elvis, do propio. Gracias por as coronas. Gracias por as flores. Pero creo que son de segunda mão que lles telas no cementerio. Bueno, con vos, este grupo chegou a tempo. Chamas así, a tempo. Veñen desde Dakota, Vilarello Dakota. Estuveron de gira. Muerto y he resucitado en la cañita aquí a un lado. Y desde hoy algo ha empezado.
a tu lado. Ayúdame y te habré ayudado. Que he soñado que en otra vida, que en otro mundo, pero a tu lado. Tá, sí. Antes estábamos menos aquí. Bueno, bos días, entroideiros. Bos días a todos. Bo día tamén fai falta. Gracias por vir a este entierro. Creo que teño máis xente que a Lola Flores, o Fari e o propio Elvis. Bueno, vou empezar falando do domingo de Corredoiro. Para min era un día moi especial. Era cando salíamos vestidos caquel traxe de vaquero que nos lo compraban en Reyes a todos os nenos. Levaba un sombreiro de plástico encofrao que había xente que o metía a rosca. Cando o quitabas, deixabache unha marca que parecía que anduvera facendo unha autopsia ao médico forense, Fernando Serrulla. Non era forense nin era nada, tiña un matrícula de Orense e puxeronlle o forense. E quedoulle para sempre. O traxe costaba, non sei, 30 duros ou así. Levaba un chaleco, costaba de 2 pistolas, unha a cada lado do cinto, e a túa nai, que era mañosa, cosíalle unhos flecos ao rededor no pantalón, nos laterales. Ahora é moi fácil vestir os nenos. Vamos aos chinos, pedimoslo por internet, e van todos vestidos dos xitos, ou de Superman, ou de Batman, que carallo, van todos iguales. Nos íbamos iguales, pero éramos distintos. Salíamos a botar fariña, esperábamos as rapazas internas das monxas á altura dos xardíns do ayuntamiento. Aí aproveitábamos panzoufalas e de vez en cuando escapaba unha mao a unha teta. Nós pensábamos que era unha teta. Eran 3 jerseis, unha norá e debaixo un relleno. Se hoxe termina no xuzgao. Mira o que me pasou a min, que a merda dun cartel dunha pediatra, manda carallo. Bueno, pois a todo isto enzoufábamos, estábamos na plaza, e agora só quedan 2 vaqueros na plaza. Un é o Antonio da Costa, que é o último fugitivo que vai de vaquero. Tamén está o Amador do Gandainas, que lle gusta moito ir con esa pinta. Desta maneira, meteuse tanto no papel de Clint Eastwood que dice, el vino tenía un precio, dice no Gandainas, na vinoteca. E digo, pero pon algo, e dice, por un puñado de cacahuetes. O tío vivo papel que nin Dios. Bueno, acto seguido, cando xa vas cumplindo máis anos, xa se chantoxa un traxe de cigarrón. Un traxe de cigarrón, ahora entrenan. Ahora entrenan e poñen unhas saias de tutú. Non vendes que van de ridículos de todos. É como si o Miguel Chita, o entrenador de Verín, entrena os xogadores cunhas chocas colgadas no cinto. Non ten sentido. Miguel Chita, se o conocedes, é o entrenador novo do Verín, xugou no Cádiz en primeira división e tiña de míster a David Vidal. Todos o conocedes. David Vidal díxolle, de onde eres, chaval? Soy de Verín. De Verín. A ti te puede perder fácilmente el entroido. E así foi. Eso que hai carnaval en Cádiz, pero dixo, no, esto das chirigotas, eu prefiero a miña bodega e unhas paparotas. E volveu e rompeu a ficha. Deixou o fútbol como profesional, como xogador, e agora é o entrenador do Verín. Bueno, pois acto seguido de todos estes personaxes me fan recordar aqueles cigarros da época. Eran homes grandísimos. Bueno, éramos nós que éramos pequenos e parecíanos moi grandes. Pero nada, nin tal cousa.
o Castro Bolichero, o Quique do Santa Marina, o David o Cristalero, que naide se acorda del, que era o que máis corría. Corrían detrás de nós como foguetes. Ahora hai que andar detrás deles para velos. Isto cambiou a hostia. Logo, cando escapabas, buscabas un portal para meterte. Antes, en Verín, as portas estaban abertas, non facía falta tocar o timbre. Hoxe, si, entre que tocas o timbre, che preguntan quen eres, que eres, péganche unha cantidad de latigazos os cigarros do carallo, estar jodido. Bueno, acto seguido dame por entrar na do Fanfán, a Universidade do Entroido. O decano despachoume con nota alta, díxome, podes te defender tranquilamente tú solo. Recordo o primer ano que salín con el, construiu un carrito lunar, o primer vehículo que chegou ao espacio. Ainda non foran nin os rusos nin son os americanos. E no taller da SES, talleres sola e sola, o Fanfán fixo aquel aparato. Os tripulantes éramos o Mariano de Paz Orlleu, co viaxe aquel ao espacio. Espacio había pouco, nun metro cuadrado de sacos de fariña e nos os dous. Non vimos o carnaval, non vimos o Entroido para nada, metidos no carrito lunar. Chegamos alá, mandamos notas pa aquí, pa prensa, e dixemos, estamos ben, non notamos ainda a forza da gravedade. Díxenlle, Fanfanstrom, creo que desde aquí arriba ves a xente como formigas. E díxome, Toño, son formigas, ainda non despegamos. Despois dunhos anos, xúntome cun amao de maleantes, a Brigada do 47, sabendes por quen iba do 47. E fixemos de todo, en ese Entroido fixemos de todo menos o que se salía a facer. Porque agora decimos eso, antes chegaba, pasaba o Entroido e dicíamos, hostia, como ligamos este ano no carnaval, joder. E eu, aquela de Santiago, e aquela de Madrid. Despois pasamos a decir que ben comimos este ano no carnaval, que ben comimos. E agora dicimos que ben caguei despois do carnaval, caralho. Son as fases do Entroido de rapaz a maior. E agora deume por aí. Bueno, sabendes que estuve morto, nunca tuve tanta fama de vivo, teño máis fotos de morto que na primeira comunión e na boda xuntos. Menudo álbum. Bueno, pois nada, decirvos que logo estando na mezquita, na residencia, que lle mando un saludo aos auxiliares e ao personal e aos meus compañeiros de mesa que votaron comigo 8 meses, tamén tuveron aguante de carallo. Tras unhas escapadas, unhas tonterías, unha mau de trastadas, eso, pois non tiña boa prensa. Pero fíxenme fillo adoptivo da mezquita. Mira que se me fixen adoptivo que goberna o BNG, fíxenme do BNG. Gracias ao alcalde que tamén me deixou ese precioso Cadillac que era como de Elvis el Dorado. Pero ser do BNG, pegar este cambiazo tampouco é tanto. O Caneiro agora é do PP, carallo. Tamén non hai moito problema. Hai que ir avanzando cos tempos. E non sei que máis contarvos, a verdad, que pouco. Bueno, por de morto non se está mal. Non está mal. O único é que me retiraran a paga, e, bueno, 4 cousas por aí. As recetas médicas, os preservativos non entraban, chollo do carallo. Menos mal que os trouxen da residencia, que ali sobraban caixas e caixas e caixas. Non estaba a xente para tirar foguetes, non. Pero bueno, estou aquí diante do meu pueblo que me deu a alternativa o Miguel Chita, o cual lle agradezco moito. Recordo a familia Pescadilla, a Luisina tirando dun arado e de paso iba calcetando
E el iba aos mandos do aparato, do arado. Se hoxe, por que o denunciarían? Por violencia de género ou por maltrato animal? Non o entendo, non o entendo. Mira o meu, a merda da pediatra do puto cartel, onde carallo chegou o asunto. Bueno, e xa vos deixo, non vos dou moito a lata, e vamos a interpretar un bonito tema de Elvis, que Elvis vive. Se el vive, eu tamén. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. And his mama cries, 'cause if there's one thing that she don't need, is another hungry mouth to feed in the ghetto. People, don't you understand? The child needs a helping hand. He'll grow to be an angry young man someday. Take a look at you and me. Are we too blind to see? Do we simply turn our heads and look the other way? Well, the world turns, and a hungry little boy with a runny nose plays in the street as the cold wind blows in the ghetto. And his hunger burns, so he starts to roam the streets at night, and he learns how to steal and he learns how to fight in the ghetto. Then one night in desperation, the young man breaks away. He buys a gun, he steals a car, tries to run, but he don't get far, and his mama cries. As the crowd gathers round, an angry young man face down in the street with a gun in his hand in the ghetto. And as her young man dies, on a cold and gray Chicago morning, another little baby child is born in the ghetto. And his mama cries. Bueno, e vou vos dar un consello. Si vades a un cementerio, nunca le vendes GPS, porque vos vais a dicir, ha llegado usted a su destino. Sabedes a diferencia que hai entre o demo e Dios? O demo solo se lle ocurren cousas malas. E adiós, adiós moi buenas. Sí, corto. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. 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 He was my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. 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 He was my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy
¿Dónde está ese aplauso grandísimo para o coro? ¿Dónde está ese aplauso grandísimo para Cesteiro? Señores, arranco Troido. A mi papá el chocolate le pagaron su salario y si pensarlo 2 veces salió para malgastarlo. Una semana de juerga y perdió el conocimiento. Como no volvía a su casa, todos le daban por ¡Fuerte! muerto. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Estaba tomando caña, le, y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Chévere. Pero al cabo de unos días de haber desaparecido, encontraron uno muerto, un muerto muy parecido. Le montaron un velorio que le rezaron la novena, le perdonaron sus deudas y lo enterraron con pena. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto.